10 anos despois da súa instalación, o xardín da Praza da Castaña xa non está. O desmonte da estrutura, moi criticada polos veciños dende sempre, xa está completado. Solamente valía para os perros. Para os perros vir a mexar e vir a facer as súas necesidades. Bueno, era de adorno, pero non tiña utilidade. E ora creo que van a quitarlo. Bueno, de feito xa o quitaron. Esperemos que sea máis práctica para os veciños, non? Xa está máis bonita ahora como está que estaba cando estaba arreglada. Unha vez retirada, os traballos completaránse ca pavimentación do recinto para crear unha praza ao mesmo nivel. Nos laterais manteránse as vías de servizo e acceso aos garaxes dos edificios que circundan a praza. Plantaránse unha árbore no centro e colocaránse novos bancos. Con esta reforma recupérase o espazo para os veciños. A ver que fan dela, a esperanza témola de que quede ben e que podamos facer uso dela. Sobre todo que teña algunha sombra, que non asombro que en si a plaza, pero que teña algún árbol, por o menos que nos dé algo. Ahora a ver se non la poñen un pouquiño mellor, con banquiños por terceira edad. Vamos a poder estar sentados aquí charlando uns cos outros e tal, e así. Que sea unha plaza onde podas transitar, orne no xogar, o que se fai nunha plaza habitualmente, non? A reforma da Praza da Castaña é unha das melloras asociadas á contratación das obras da Rúa Cruz Vermella e o seu entorno. O conxunto debería estar rematado neste primeiro trimestre de 2019.